Ben, vos vou contar un conto da historia da filosofía. Vamos a pegarlle un repaso rapidísimo, a gran velocidade, aos 26 séculos de historia da filosofía que quedan cubertos no programa de segundo bacharelato. Vamos a ir moi rápido e digo que é un conto porque este conto que nos mandan a ensinarvos non conta todas as partes, deixa moitas fora, non deixa falar das mulleres, non deixa falar de todos os grupos que non son os brancos occidentais. Pero bueno, é o que nos piden. Vamos a ver. Este conto que vos vou contar, a historia da filosofía occidental, o vou dividir en tres grandes períodos. O período clásico, que empeza coa filosofía presocrática Tales, de Mileto, pasa por Sócrates, Platón e terminaría con Aristóteles e a filosofía helenística. O segundo gran período sería a filosofía moderna, que comezaría con Descartes e chegaría ata Kant. Na Idade Media metemos no pensamento antigo, estudiaremos e veremos moi rapidamente a Tomás de Aquino e Agustín de Hipona. E finalmente a filosofía moderna empezaría con Kant, Marx, seguiría con Marx e Nietzsche no século XIX e Ortega no século XX. Vamos alá. A historia da filosofía occidental comeza co que se chama a pregunta polo argea physis, os chamados filósofos presocráticos que tivo lugar a partir do século VI antes de Cristo no que chamamos hoxe en día Grecia, sobre todo nas colonias gregas. Se preguntaron e puseron por escrito súas respostas pola razón de ser do mundo físico e a condición para que podamos chamar a isto ilustración grega, a condición da súa pregunta, o que a fixo especialmente diferente a todo o anterior, é que intentaron contestar ao porqué da natureza, que é o que significa eso do argea da physis, dende a propia natureza, sin acudir a realidades trascendentes ou religiosas, o froito das lendas ou da tradición, dando o que se chamou o paso do mitólogos. A historia da filosofía comeza con eles e cos libros que plantearon. Tales de Mileto diría que o argea da physis era auga, outros afirmaron que era o áperon, o aire, o lume, o cambio, a permanencia, ata os atomistas. O fundamental deste cambio, desta paso do mito ao logos, foi a necesidade de poñer por escrito esas respostas que permitiu que outros as rebatiran, porque o que portaban eran argumentos racionais e non só especulacións froito da tradición. De cada autor dos que vexamos vou vos falar un pouquiño, sobre todo da corrente de pensamento na que pertenceu, os conceptos esenciais que utilizou e as obras e o contexto filosófico están postos por escrito, aludidos aí, pero non vou entrar moito neles para poder ir bastante deprisa. O seguinte gran pensador que entra dentro do conto da historia da filosofía occidental foi Sócrates, que viviu nos séculos IV e V antes de Cristo na cidade de Atenas. É moi importante recordar as características básicas da democracia ateniense. Nesa cidades tiñan dereito a falar os varóns maiores de 25 anos e podían defenderse en igualdade de condicións. É a primeira vez que hai algo así similar ás nosas supostas democracias actuais. O que Sócrates defende é que o que temos que facer para descubrir ese argel polo que se preguntaban os presocráticos é falar sobre os temas na ágora. E o método que propuso é o método socrático, que será un método inductivo posterior da ciencia, no que primeiro analizamos e destruímos todas as posturas anteriores existentes e logo construímos unha nova en diálogo cos demais. Outra das teorías fundamentais do Sócrates foi o chamado intelectualismo moral, que defendeu que non pode actuar nadie ben se non coñece o ben, é dicir, aqueles que fan as cousas mal é porque son ignorantes, prometendo que só coa educación poderíamos acadar o comportamento correcto na democracia e, por tanto, o comportamento correcto para todos, para o que nos interesaría a todos. Morreu, como sabedes, sen escribir ninguna obra e ao redor da súa morte, co suizo que tivo lugar na Apología de Sócrates, que é unha obra de Platón, se construiu o primeiro héroe do coñecemento, o primeiro héroe da sabiduría, que vai a servir de base para construir o mito que se construirá no cristianismo ao redor da morte de Jesucristo. O seguinte gran filósofo desta historia da filosofía é Platón, un discípulo de Sócrates. Este home escribiu, a diferencia do seu maestro, un montón de obras en forma de diálogo, recollendo un modelo socrático. Temos a República, o Timeo, o Fedón, o Fedro, e defende a existencia de dous mundos. No seu famoso mito da caverna afirma que non hai unha só realidade, senón que hai dúas. O mundo intelixible, onde estarían as ideas, e o mundo sensible, no que vivimos os homens, que sería como unha caverna oscura, porque nada máis que temos sombras da verdadeira realidade. Na teoría do coñecemento vai defender que só camiñando hacia as ideas que son universales, eternas e que nunca cambian,
coa nosa razón poderemos realmente comprender e elaborar ciencia. Mentras que a maior parte dos homes viven na caverna, na opinión, porque viven dominados pola súa corporalidade e non pola razón, Platón defendeu que o camiño da sabiduría, camiño da episteme, do coñecemento verdadeiro, desenvolvendo a nosa racionalidade, poderemos volver ao mundo das ideas, defendendo, polo tanto, que se chamou un dualismo ontolóxico, o idealismo platónico. A nivel filosófico, a nivel de filosofía política, defendeu que tiñan que gobernar aqueles que realmente coñecían o ben, que eran os aristocracia do saber, es decir, os filósofos. Unha famosa cita da Carta Séptima de Platón, Platón afirma que o ben os filósofos gobernan ou os gobernantes filosofan. E a nivel ético defendeu unha postura que se chama eudemonista, unha postura na que afirmaba que só desenvolvendo a razón poderíamos acadar a felicidade. Felicidade entendida como eudemonía, é dicir, só desenvolvendo a nosa razón, o que ele chamou a razón como a parte racional da nosa alma, poderemos acadar o mundo das ideas e desenvolver realmente o coñecemento científico. A filosofía de Platón é a base de toda a filosofía historia e filosofía posterior. O seguinte gran pensador é outro discípulo de Sócrates a través de Platón. Foi discípulo directo de Platón. Viviu tamén en Atenas, aínda que non era ateniense, e se chamou Aristóteles. Aristóteles é, dende o punto de vista da ciencia posterior, o primeiro científico. É científico do sentido común. Realmente non utiliza ninguna explicación trascendental. Vai a defender unha postura que o sentido común racionalizado nos levaría casi a calquera de nós. Postula un pensamento realista, non? A postura aristotélica parte da crítica ao idealismo, ao dualismo ontolóxico de Platón. Vai dicir que só existe este mundo, que este mundo está composto por sustancias, cousas concretas. E nós, con nosa capacidade racional, somos capaces de elaborar o que ele chama sustancias segundas, conceptos abstractos, para poder comprender esas sustancias concretas que existen, que son individuais e que é o único que existe no mundo. Aristóteles defendeu que para poder comprender ese mundo das sustancias materiais é necesario entender o que ele chamou as 4 causas, que son conceptos para entender o mundo real. A causa material, a causa formal, a causa eficiente e a causa final. Entendendo que a causa final, é dicir, aquilo que tendemos, é a verdadeira causa de todas as cousas que existen no mundo. Porque, según Aristóteles, e esta é a súa analítica, dentro de cada ser natural hai unha esencia que contén un montón de potencialidades que tendemos a realizar. Esas potencialidades que tendemos a realizar son a causa final, é dicir, dentro de cada un de nós existe unha definición esencial do que somos, que temos que tratar de desenvolver, que de feito tratamos de desenvolver, queramos ou non, porque non hai intencionalidade consciente, sino que cada ser natural desenvolve esas potencialidades, quero ou non, tratamos de desenvolvelas, e esa tirar, esa esencia, esas finalidades, é a que fai que seamos o que somos cada un dos seres naturais. A nivel do modelo do universo que Aristóteles formulou, vai ser moi relevante porque durante cerca de 2000 anos vai ser un modelo predominante en todo o mundo occidental. Ele entendeu que había como dúas rexións, non dous mundos, dúas rexións no universo, o que ele chamou o mundo sublunar, onde funcionaba a física da búsqueda do lugar natural. Cada ser do mundo sublunar estaba composto por 4 átomos, unha proporción diferente de 4 átomos. E a proporción de átomos determina cal é o seu lugar natural, de tal xeito que a Terra era a que estaba máis abaixo no mundo sublunar, logo estaría a auga, o aire e o lume, e cerraría nunha esfera que estaría composta por un quinto elemento, que sería o componente do mundo supralunar, que estaría composto de éter. Ese cristal que pecha o mundo sublunar, á altura da Lúa, sería un cristal pechado, unha esfera de éter que cerraba o noso universo. A partir de aí, como os elementos do mundo supralunar están compostos de éter, non se risen pola búsqueda do lugar natural, porque o éter é eterno e provoca movimentos circulares, segundo a súa natureza. O universo estaría composto por círculos concéntricos de éter ata chegar ao que Aristóteles deduxo que era a esfera das estrelas fixas, onde estaría colocada unha hipótesis que ele formula, que é a hipótesis do motor inmóvil, que moitos despois interpretarían unha maneira de falar de Deus. Aristóteles non. Aristóteles o interpreta como unha hipótesis para facer coherente o seu modelo. A nivel de ética, defende a ética tamén eudemonista, pero unha ética moi pragmática. Vai defender que o ser humano ten que practicar o que lle sea bo, e iso que se lle sea bo ten que ser por medio do hábito e do que ele chamou o término medio.
A nivel político, a súa filosofía política tamén moi pragmática, vai entender que non existe un goberno bo, sino que será bo aquel goberno que busque o que é bo para todos, o que cumpla o que é a natureza, a esencia da res pública, dos asuntos públicos, formulando unha das primeiras teorías políticas totalmente pragmáticas e coherentes, e non idealizadas. Despois da morte de Aristóteles no 322 a.C. se inicia o que se chama o helenismo, que van a ser unha repetición das filosofías aristotélica e platónica, e vai a chegar ata a caída do Imperio Romano e a conversión do Imperio Romano ao cristianismo co inicio da Idade Media. O seguinte gran período da historia da filosofía que temos que analizar é o que se chama a Idade Media. Pertence á historia antigua no temario que tedes que estudiar. Nos vamos a centrar no primeiro gran teólogo que se chamou Agustín de Hipona, que pertence ao primeiro período desta filosofía medieval que se chamou a patrística. Toda a filosofía medieval se centra en tratar de formular de xeito máis ou menos comprensible e de construir os dogmas da religión cristiano-católica. O primeiro gran creador do catecismo católico cristiano vai ser Agustín de Hipona, un pensador do século IV despois de Cristo, claro, que vai a facer unha traducción á religión do pensamento platónico. Se podería decir que Agustín representa o platonismo cristianizado. Defendeu que Deus, agora ten que meter a figura de Deus para poder facelo coherente con o mensaxe cristiano, Deus é de algún xeito o creador do universo, tal e como din os textos sagrados que os católicos elixen como formando parte do seu libro chamado Biblia. Os textos sagrados din que Deus ten que crear o mundo, por lo tanto van a coller a idea de creación e van a introducir o concepto de ideas de Platón, e van a afirmar que Deus tiña as ideas que Agustín lle vai chamar ideas exemplares na súa cabeza, e segundo ese plan desas ideas o creador crea un mundo de tal xeito que cada cousa do mundo é unha copia das ideas da mente de Deus. Cada cousa do mundo ten unha parte de Deus. Do mesmo xeito que o mundo das ideas dera lugar ao mundo sensible na filosofía platónica, na filosofía agustiniana o mundo real é unha copia do plan que Deus tiña na súa mente. De alguna maneira, o exemplarismo significa que outro dos conceptos fundamentais da súa filosofía, que Deus crea o mundo coas ideas que estaban na súa cabeza e cada cousa do mundo é un exemplar que é unha copia desas ideas de Deus na súa cabeza. Tamén é o creador do concepto de libre albedrío, de que o home é libre de elegir dentro das probas que Deus lle pon. Para Agustín de Hipona, o home ten que utilizar a razón para comprender a fe, e a fe ten que ser partidaria, ten que ser parte da razón. É dicir, hai unha frase moi famosa dun dos seus textos que dice: eu entendo para crer e creo para entender. A nivel de filosofía política vai defender no seu libro A Cidade de Deus que, igual que Platón decía que os que tiñan que gobernar eran os máis sabios, os filósofos, os máis sabios para Agustín de Hipona van a ser os representantes de Deus neste mundo. Por lo tanto, os que teñen que gobernar son os representantes de Cristo, da Igrexa, defendendo que aqueles que aman a Deus por riba de todos, na Cidade de Deus había así, literalmente deben ser os que nos gobernen e nos conduzcan a verdadeira felicidade que estaría vivindo ao lado de Deus. A súa filosofía constitúe a base de todo o pensamento católico, aínda hoxe en día, e vai a ser o corazón do pensamento medieval ata que aparezca Aristóteles que se chamou a escolástica. O segundo gran período da filosofía ou teoloxía medieval se chama escolástica. Ven ao mesmo tempo que a reaparición das obras de Aristóteles. As obras de Aristóteles se perderon dende a época grega ata ao redor do século VIII e IX despois de Cristo, no que volven a aparecer por traduccións dos filósofos árabes, por exemplo, Averroes e Avicena. Entón, a escolástica van a ser as escolas distintas que aparecen en toda Europa para, de alguna maneira, enfrentadas entre sí. A escolástica é típica de enfrentamentos entre distintos pensamentos que tratan de reinterpretar o platonismo agustiniano que se convertira no canon, nas ideas fundamentais. Entón, en Oxford vai surgir unha escola, en París vai surgir outra, e van a enfrentarse entre sí para tratar de facer comprensible o mensaxe cristiano. De novo, o problema ferrazón co pensamento aristotélico que entraba en clara contradicción co pensamento teolóxico de Agustín, que era moi platónico.
O representante desta escola que temos que estudiar se chama Tomás de Aquino, un dominico do século XIII que vai a defender unha postura que sintetiza ata a veces de xeitos moi extraños o pensamento agustiniano co pensamento aristotélico. Entón, a mellor representación desta filosofía tomista estaría no que se chama o problema dos universais e na postura que Tomás de Aquino vai defender que se chama realismo moderado. O problema dos universais é a pregunta de que realidade teñen as ideas universais, o que Agustín chamaba ideas exemplares que estaban na mente de Deus. Para un platónico estaban no mundo das ideas, pero para Aristóteles non eran nada. Entón, o realismo moderado vai decir que os universais, de Tomás de Aquino vai decir que os universais existen antes da realidade na mente de Deus, na realidade como ideas exemplares dentro das cousas creadas e despois da realidade cando nós facemos abstraccións. Esta postura que se vai a defender que existen os universais na voz, nos conceptos, nos signos vai ser o nominalismo e vai marcar o inicio do final da Idade Media. Pero quizáis onde mellor se vea esta postura escolástica que trata de sintetizar todo o pensamento agustiniano, platónico, co novo Aristóteles é no que se chaman as vías da demostración de existencia de Deus. Según Tomás de Aquino, non chega coa demostración de Deus mediante o argumento ontolóxico, sino que el di, utilizando o argumento que lle levou a Aristóteles a afirmar a existencia dun motor inmóvil, que hai 5 vías que son empíricas para demostrar a existencia de Deus. O que fai Tomás de Aquino nestas 5 vías é dicir que hai un feito natural que existe, por exemplo, que as cousas teñen unha causa, e que non podemos retroceder eternamente na búsqueda da causa, porque senón non acabaría nunca esa búsqueda, que por tanto ten que existir unha causa incausada, que o que os cristianos chaman o Deus eterno que creou todo. De algún xeito, a síntesis tomista vai representar a final da Idade Media, surde o pensamento escolástico xusto cando a Idade Media empeza a cambiar, cando a crisis económica que supuso a Idade Media empeza a dar lugar a novas formas políticas, a novas formas de sociabilidade. Tomás de Aquino é o representante do catecismo que aínda hoxe en día sigue defendendo o catolicismo cristiano e a síntesis perfecta entre a filosofía aristotélica e o pensamento agustiniano platónico. O seguinte gran tema que temos que abordar é o que se chama filosofía moderna. A filosofía moderna comeza cando o modelo aristotélico entra en contradición cos datos que a nova ciencia vai a ir descubrindo, é no que se chamou a revolución científica. O pensador que mellor representa isto o que temos que estudiar se chamou René Descartes, un francés que plantexou unha postura que veu a chamarse racionalismo. O que defende Descartes é que se o coñecemento anterior, coa aparición da nova ciencia, fallou, porque xa non funciona o modelo de entender o mundo de Aristóteles que nos transmitiran Agustín e Tomás de Aquino, necesitamos encontrar un novo modelo que nos explique o coñecemento, que nos dé coñecemento do mundo e que ademais nos asegure que non volva a caer. Por iso Descartes se obsesiona polo método, vai tratar de encontrar un método seguro para que o coñecemento, que calquera que sea, que descubramos non volva a fallar. O método que vai a el propoñer di que ten 4 reglas: a regla da evidencia, a regla da análisis, a regla da síntesis e a regla da enumeración. E estaría alimentado o motor dese método, que unha expresión desas 4 reglas sería a dúbida metódica. Descartes vai dicir: non podemos tomar como verdadeiro nada do que teñamos a mínima dúda. Ten que ser claro e distinto algo para que podamos construir coñecemento de verdade. Aplicando ese método, Descartes chega a conclusión de que o único do que non podemos dudar, pasando pola dúbida dos sentidos, a hipótesis do senio maligno e a hipótesis do sono, chega a conclusión de que o único do que podemos estar seguros de que somos seres pensantes. Descartes descubre que somos seres que nos representamos o mundo e esa vai ser a primeira verdade fundamental sobre a que construa todo o resto do seu pensamento. O cogito ergo sum. Descartes, a partir de aquí, volve un poquinho a Idade Media e vai dicir que dentro da mente humana existe a idea de Deus e aplicando a idea de Deus vai a considerar que Deus é a garantía de existencia do mundo exterior. Pero, ollo, o modelo de mundo exterior que Descartes vai defender nas súas obras de ciencia, porque tamén foi un matemático e un científico en óptica e en outras disciplinas, Descartes vai defender que o mundo material é única e exclusivamente mecánico, funciona con leyes mecánicas que a matemática ten que describir de xeito racional. De alguna maneira,
o planteamento de Descartes lle leva a un dualismo no que van a existir dúas sustancias, a sustancia pensante, o eu, a conciencia, e a sustancia extensa, a materialidade, co mecanicismo que acabo de aludir. A nivel ético e político, Descartes non plantea nada máis que unha especie de moral ou política provisional, posto que estamos en tempos de dúbida e non sabemos exactamente que o que podemos considerar verdadeiro, nos di que alá máis ou menos por onde vayamos, nos aceptemos a moral do que exista. Alá onde vayas, acepta as reglas morais e éticas e religiosas dos que veas. El foi un viaxeiro por toda Europa, na Europa das guerras de religión, e considerou que esta era quizáis unha especie de moral de supervivinte. Frente á postura racionalista de Descartes, que defendió un método de coñecemento que era deductivo e basado na existencia de ideas innatas e na razón, o empirismo vai ser a corrente filosófica que vai ser outra resposta á crisis que supón a revolución científica e a caída do coñecemento medieval. Vai estar representado por autores principalmente ingleses. John Locke é un deles. No seu Tratado sobre o entendimento humano, John Locke propón que fagamos unha genealoxía de todos os conceptos supostamente innatos na nosa cabeza para os racionalistas e vai dicir que, por exemplo, a idea de Deus, a idea de sustancia pensante, o eu, de Descartes, ou a idea de causalidade van estar baseadas na experiencia e non nunha razón, e que a única maneira de comprender o mundo é mediante o coñecemento empírico, que vai ser o que a ciencia actualmente considerará como verdadeiro camiño do coñecemento. Pero a filosofía de John Locke é tamén interesante polo seu planteamento político. Nunha liña de pensamento que se chama nas teorías do contrato social, que defendeu ou tratou de entender como pudo ter surdido a civilización, a sociedade civilizada frente ás sociedades primitivas que les imaginan, as teorías do contrato social van a defender que van a tratar de entender como surdiron as civilizacións. Van a imaginar un mundo no que non había todavía leis e civilización, e ese chamaron o estado primitivo, o estado de natureza. Moitos dos pensadores das teorías do contrato social consideraban que o ser humano vivía en un estado de guerra permanente, como Thomas Hobbes, que entendeu que a natureza humana era malvada e que, por lo tanto, no estado primitivo vivíamos peleándonos uns cos outros, matándonos uns aos outros. Hobbes entendeu que a civilización surdiu única e exclusivamente cando alguén de forma autoritaria, por medo a ese alguén, a unha autoridade suprema, que pola forza impón o terror a todos os demais, impón a lei. Cumplimos a lei non porque seamos vos, sino, según Thomas Hobbes, cumplimos a lei porque temos medo a que esta autoridade, o rei, o gobernante, que ten poder absoluto, nos impoña un castigo que sabemos que pode aplicarnos, porque xa o aplicou no pasado. John Locke vai defender que esta teoría está completamente equivocada. Vai defender o que se chama o liberalismo político. Vai entender que a sociedade civilizada surde cando hai un contrato firmado entre iguais que aceptan de alguna maneira ceder alguna parte da súa liberdade para beneficio propio. É dicir, defenden ou definen o que é a propiedade privada. Para John Locke, o estado civilizado surde cando alguén decide que esta terra é súa a cambio de que el lle cede a propiedade da terra a algún veciño, a un ser humano que vive cerca dele. Surdindo deste xeito, unha primeira lei, surdiría tamén un poder legislativo ao firmar ese contrato, que logo surdiría, para poder vigilar o cumprimento dos contratos, un poder judicial, e finalmente un poder executivo que se ocuparía de que os contratos que non se cumplan obligara a cumplilos. Desta maneira, a liberdade básica do ser humano é que lle leva a vivir de xeito civilizado. O liberalismo político de John Locke, nos seus tratados sobre o goberno civil, nas cartas sobre a tolerancia, defenden que esa liberdade inalienable que ningún goberno pode violar é a base da convivencia. O seu pensamento político está moi enraizado no que foi a Revolución Gloriosa inglesa, que é o antecedente do que será a Revolución Francesa en 1789, e que fundamenta a maior parte das constitucións dos estados democráticos actuais, empezando pola Constitución americana e pola Constitución tamén inglesa, pero tamén a monarquía parlamentaria na que vivimos hoxe en día en España. Este pensador dentro do empirismo que temos que analizar é un escocés, tamén defensor de que non existe nada máis que o coñecemento que provén a través dos sentidos, que se chamou David Hume. David Hume defende unha crítica radical ao concepto de sustancia e ao concepto de sustancia, ao concepto de causalidade, que son
o corazón das ideas innatas según o racionalismo de Descartes. O que David Hume plantexou é que a experiencia humana é a acumulación de datos e que a experiencia só nos vale para cousas que pasaron no pasado. Por lo tanto, non podemos estar seguros ao 100% de que algo que sucedeu 100 millóns de veces de unha maneira no pasado vai a suceder 100 millóns e unha no mesmo xeito que no pasado. Por lo tanto, só temos unha probabilidade, gracias á experiencia acumulada, de que o que vai suceder no pasado vai ser exactamente igual, o que vai suceder no futuro vai ser exactamente igual que no pasado. A eso se lle chama crítica ao concepto de causalidade de David Hume. O que vai a defender é que só existe un coñecemento probable, que o coñecemento humano só pode ser probable e que o que temos que facer é asegurar que a mostra de cada cousa que queramos saber con certeza sea o suficientemente amplia como para que sustente as nosas concepcións. Tamén critica o concepto de eu e o concepto de sustancia como conceptos innatos, coa mesma casuística que acabo de explicar do concepto de causalidade. Immanuel Kant pertence á modernidade tamén, pero forma parte do que se chamou a Ilustración. Un libro moi famoso del, que se chama Que a Ilustración, defende que a Ilustración é atreverse a sair da minoría da deidade utilizando a nosa propia razón. Pero Kant entende que para poder utilizar a razón e conducir a humanidade cara ao progreso infinito que a súa filosofía promete, primeiro temos que comprender como funciona a nosa capacidade racional de coñecer, cousa que o racionalismo e o empirismo deixaran algún xeito sin solucionar, pero tamén a nosa capacidade de actuar. Na crítica da razón pura, Kant analiza os límites do coñecemento humano, no que vai a ser unha explicación de como podemos coñecer a realidade, cal é o método científico. Kant pretende ser o Newton da filosofía, o Newton da metafísica. Na crítica da razón pura se plantea esa pregunta de si podemos e ata que punto podemos elaborar coñecemento científico. E vai chegar á conclusión de que a nivel de física e de matemáticas o coñecemento científico sí é posible, pero a nivel de metafísica, preguntándonos sobre si a alma humana é inmortal, que somos inmortales ou non, sobre si Deus existe ou non, ou sobre si o mundo ten sentido, Kant vai chegar á conclusión de que non podemos ter coñecemento científico de semellante cousa. Vai a decir, ademais, que aunque todos os homes pretendemos darlle sentido á realidade, tratando de comprendela como si Deus existira, como si a alma existira, e por tanto fóramos inmortais, e como si o mundo tivera sentido, é unha tendencia natural de toda a razón humana, non quere iso dicir que podamos ter coñecemento científico delo. É a base o intentar darlle sentido, pero non existe ciencia empírica de eso. Na crítica da razón pura, ele chega á conclusión de que podemos elaborar coñecemento científico única e exclusivamente recibindo datos a través do que ele chama sensibilidade, engadíndolles intuicións puras que son espacio e tempo e creando a base do coñecemento empírico, que é enviado ao que ele chama o entendimento, que pensa os datos artellados en espacio e tempo pola sensibilidade e creando o que é o coñecemento empírico. Kant afirma na crítica da razón pura de que non podemos coñecer a realidade en si mesma e, ademais, non podemos darlle un sentido global completo á realidade, aínda que é o que a metafísica quere. Kant afirma que esas ideas trascendentais, Deus, alma e mundo como sentido, van a ser a base da regulación que o propio ser humano ten que darse a si mesmo. Por iso, a filosofía kantiana é un criticismo, é unha limitación da capacidade humana dicíndolle que aínda que teñamos a tendencia a darle sentido a todo, non por eso podemos facelo. Despois, o segundo gran paso da súa filosofía, o que se chama a crítica da razón pura, onde Kant vai afirmar que para poder actuar temos que regirnos sempre pola vontade libre que ele impón o que ele considera que é o deber do imperativo categórico. Actúa sempre de tal xeito que non podas utilizar a ningún ser humano como un medio. Os seres humanos son fins en si mesmos. Actúa sempre de tal xeito que nunca poda convertirse a regla da túa actuación, a máxima da túa actuación en unha lei universal. Se non é ese o caso, non sigas esa regla. O que Kant vai afirmar é que o intento de darle sentido á vida humana, que a idea de que o mundo ten sentido da razón práctica, da razón pura, só sirve para regular a nosa actuación práctica. De tal xeito que razón crítica, razón pura, razón práctica están unidas no proceso de limitarnos, de
para poder ser ilustrados necesitamos comprender os límites da nosa razón tanto a nivel científico. Non podemos coñecer a Deus, non podemos afirmar e demostrar que a alma humana existe, que é inmortal, e non podemos darlle sentido á realidade. Pero tamén sirve para darlle límites a nosa capacidade de actuar. Temos que actuar sempre correctamente co deber. Só entón seremos verdadeiramente ilustrados. Entramos agora no tema 3, no último tema da historia da filosofía deste conto que vos veño contando. Estamos no século XIX e vamos a entrar na filosofía de Marx. A sociedade cambiou completamente con respecto á ilustración kantiana. O que temos é a revolución industrial. Marx vive en pleno proceso de instauración en todo o planeta do que se chamou o capitalismo industrial. Karl Marx é un filósofo alemán que o que vai facer ten como dous partes da súa filosofía. Primeiro, un diagnóstico de como é a vida dos seres humanos no mundo do século XIX, no capitalismo industrial. E vai a definir que no mundo do capitalismo industrial hai como dúas clases opostas entre sí. A que sería a clase burguesa, que é propietaria de todo o que existe, e o que sería a clase traballadora, o proletariado, que non ten nada máis que o tempo libre para vender como traballo salariado. Marx entende que todo ese sistema social que chamamos capitalismo, o modo de producción, estaría composto dunha base material, que serían todos os elementos infraestructurais, e unha base superestructural ou ideoloxía. Según Marx, a base material determina un determinismo económico, en Marx un determinismo materialista, determina a forma de pensar, de tal xeito que a ideoloxía, a forma de pensar de cada época, de cada modo de producción, dá lugar sempre a unha justificación, unha legitimación do sistema de explotación das clases que existen en cada época. Marx entende, ademais, que ese sistema de explotación no século XIX, no capitalismo industrial, é un sistema alienante, porque o sistema justifica, o capitalismo justifica que o traballo do traballador, o beneficio do traballo do traballador non repercuta nel, sino que polas reglas legais no mundo do capitalismo repercuta principalmente nos bolsillos do capitalista, robándolle o que Marx chama a plusvalía. Vivimos alienados porque nos roban o froito do noso traballo, nos roban a capacidade de poder desenvolvernos como seres humanos no capitalismo industrial. Marx propón e analiza no seu diagnóstico que o capitalismo vai a conducir irremediablemente unha crisis económica que desencadenará unha sociedade máis justa, que chama comunismo. Propuso unha maneira de acelerarlo, que é o que chamou a dictadura do proletariado. Concienciando os povos a través do seu manifesto comunista, lograremos darnos conta, como ignorantes mantidos polo capitalismo coa ideoloxía capitalista, se nos damos conta de que iso non é así, que nos están robando o noso ser, a nosa capacidade de ser, os dos nosos fillos, o do noso futuro, poderemos cambiar a cosa, que poderemos cambiar o mundo. O que Marx propone unha revolución proletaria para que a sociedade comunista chegue canto antes. Se o conseguíramos, lograríamos, despois do diagnóstico marxista, cumplir co que el propón a solución. A solución é que o proletariado tome as riendas do futuro da humanidade para igualar e repartir o beneficio que o capitalista está apropiándose. As obras de Marx cambiaron a maneira de entender a filosofía, entendendo que os filósofos habían dedicado sobre todo a interpretar o mundo e o que había que facer era cambiarlo, porque non era xusto, era un mundo completamente cheo de imposibilidades, cheo de non éramos nada máis que traballadores, non podíamos ser nada máis. A proposta de Marx é unha proposta revolucionaria. Hai que ter en conta sempre que Marx o único que fixo foi escribir os seus libros, o que se chamaron marxismos reais, o marxismo soviético, o marxismo chino, ou todas as revolucións que que deu lugar ao seu pensamento, non son obra directa do pensamento de Marx. Marx foi un filósofo, un pensador, un sociólogo, non un activista directo, un intervinte directo en todas esas revolucións. O pensador por antonomasia da crítica á cultura occidental é o pensador alemán Friedrich Nietzsche. Nietzsche propón, na súa filosofía, rachar con toda a filosofía anterior. Quizáis a mellor maneira de entendelo é coa afirmación de que Deus ten morto. Nun texto moi famoso de Nietzsche, o que Nietzsche defende é a morte de Deus. Non existe nada que nos guíe. A partir de agora, como nos guiaba Deus, temos que guiarnos por nós mesmos. Según Nietzsche, a cultura occidental está podrida, está en decadencia, porque dende a filosofía socrática vivimos dependendo de alguna racionalidade gris, oscura, fría, falta de vida. Según Nietzsche, o que temos que facer é darlle a volta, porque dende Sócrates e o cristianismo a verdadeira vitalidade do ser humano, que está na pasión, no que ele chama o apolinio, foi ocultada, foi considerado todo o que era vital, considerado como negativo, como pecado. O que Nietzsche propone é que fagamos unha inversión dos valores,
o seu profeta Zaratustra nos propón que aceptemos a morte de Deus para que cada un de nós se convirta en creador de valores, para que cada un de nós sepa e decida que o que quere facer. O que Nietzsche fai é unha especie de genealoxía da moral para comprender onde hubo o error fundamental da historia da humanidade e tratar de cambiar completamente a forma de ser, a forma de pensar, para defender o que ele chama que é a vontade de poder. Só podremos salir desa decadencia na que estamos se logramos aceptar que o home é unha vontade que ten que cambiar o todo, que ten que cambiarse a sí mesmo e conseguir ser un superhome no sentido de aquel que crea os seus propios valores sin aceptar a moral do rebaño, da filosofía occidental, da cultura occidental, da religión occidental. O que Nietzsche propón se expresa perfectamente nesa morte de Deus, sobre todo na afirmación de que si pensáramos por un momento que todo o que temos que vivir se vai repetir unha e outra vez, como viviríamos o presente? Nietzsche, no eterno retorno do mesmo, que outra das claves da súa filosofía, vai defender que só cando vivamos o presente como único, sabendo que é a única oportunidade que temos de que se nos volva a repetir logo eternamente tal e como vivimos, seremos realmente donos e señores do noso pensamento, do noso ser, seremos seres vitales, seremos superhomes, teremos superado o nihilismo pasivo nos que nos ten sumersido toda a filosofía anterior. Nietzsche é unha bomba, o que quere ser é o filósofo do martillo, quere cambiar a concepción transmitida pola cultura occidental para que cheguemos a pensar nós por nós mesmos sin necesidade de que ninguén nos diga como temos que facelo, porque cada vez que alguén nos din como temos que pensar, estamos metendo a nosa vontade e non estamos exercendo a vontade de poder, loitando polo que realmente queremos. O pensador do martelo, o filósofo do eterno retorno, o filósofo do amor de Deus. Son as claves desta revolución que Nietzsche propón, que a diferencia da revolución marxista, unha revolución individual, unha revolución que cambiou a forma de concebir a filosofía e a cultura. O último filósofo deste conto da historia da filosofía que vos estou contando é o filósofo español José Ortega y Gasset, que defendeu unha concepción vitalista no que se chamou o raciovitalismo ou a razón vital. Ortega y Gasset entende que o ser humano é un ser racional, pero un ser racional non frío, sino un ser racional que ten que defender unha racionalidade vitalista. Cada un de nós ten que darse conta do que é entender que un eu, unha conciencia nun mundo, unha conciencia nunhas circunstancias, aceptar esas circunstancias e pensar un proxecto polo que apostar. Temos que vivir con razón vital, con raciovitalismo, un proxecto para leválo a cabo, para vivilo nas circunstancias que nos toque vivir, boas ou malas, comprendelas, pero para levar a cabo un proxecto no que cada un de nós acepte a súa condición histórica, para que acepte a súa biografía e leve a cabo unha circunstancia, para que na circunstancia na que vive leve a cabo un proxecto no que leva apostado toda a súa vitalidade. A filosofía de Ortega é unha filosofía enraizada no contexto español e no contexto da filosofía do século XX. Unha filosofía centrada sobre todo na aceptación de que cada un de nós ten unha perspectiva única e que vivimos unha especie de loita permanente coas perspectivas dos outros pensadores, dos outros seres humanos que nos rodean. O ser humano é, por lo tanto, para el señor Ortega y Gasset un ser vital, pero un ser racional que ten que aceptar e comprender o mundo que lle rodea para proxectarse no mundo e vivir con plenitude nel. Ben, o conto que os acabo de contar é o conto de unha pregunta que se fixeron dende a época grega antiga polo razón de ser do universo, Argeda Physis. Eles, os primeiros filósofos, puseron en dúbida as explicacións da tradición, dos mitos da religión. Puseron en dúbida o sentidiño común, como diríamos aquí. O que a historia da filosofía nos ensina é que hai que cuestionalo todo, que non podemos aceptar nada do que nos ensinan como verdadeiro, porque o proxecto do ser humano, o proxecto da filosofía, é que cada un de nós ten que comprender o que nos transmitiron as nosas tradicións e tratar de encontrar respostas que sean propias. De algún xeito, o que propone a historia da filosofía que comezamos cos presocráticos e que terminamos con Ortega y Gasset é a pregunta polo sentido da existencia, a pregunta por tratar de comprender que é o que somos nós no mundo, unha pregunta que depende de ti.